Sabedes que hai moito tempo había mulleres que tiñan un traballo moi especial? Eran as chambonas, mulleres que daban unha segunda vida ás cousas. Hai moitos anos, na cidade da Coruña, había unhas mulleres moi traballadoras chamadas chambonas. Tiñan un traballo especial. Mercaban e vendían cousas usadas, como roupa, mobles, libros, zapatos ou xoguetes. Moitas veces, esas cousas xa non as quería ninguén, pero as chambonas limpábanas, coidábanas e logo alguén máis podía usalas outra vez. Vendían estas cousas nun lugar da cidade ao aire libre, algo así como un mercadiño. Primeiro foi no campo da leña, logo na zona de Orillamar. Ali poñían as súas casetas, ou tiñan os produtos en arcóns, unhas caixas grandes. E a xente podía mirar, preguntar e regatear. É dicir, falar para baixar o prezo. A maioría das chambonas eran mulleres que tiñan que traballar moito para manter a súa casa e a súa familia. Este traballo era duro. Tiñan que saír cedo, cargar cousas pesadas e, ás veces, tratar con xente que non era nada amable. Algunhas persoas pensaban que o traballo das chambonas era algo feo ou desordeado, pero iso non era certo. Só porque vendían cousas usadas non significaba que fixesen algo malo. Ao revés, axudaban a moita xente a conseguir cousas sen gastar moitos cartos. No mercado das chambonas podías atopar de todo. Libros antigos, mobles curiosos, cadros vellos, mesmo algún tesouro sen saber. Un día, un profesor comprou un cadro por 8 pesetas, ou sexa, o que vería sendo 5 céntimos. E logo resultou valer moitísimo máis. Imaxina a sorpresa. Mais non sempre lles foi ben. Ás veces, alguén lles vendía as chambonas cousas roubadas sen dicirlles nada, e elas metíanse en problemas en telo buscado. Nalgúns casos, incluso lles quitaban todo o que tiñan. Tamén pasaba que a xente falaba mal delas ou ninguén lles quería vender nada. Despois da guerra, algunhas chambonas perderon o seu posto de traballo porque tiñan ideas diferentes ás que mandaban. Isto foi moi injusto, porque as mulleres só querían traballar e vivir en paz. Pouco a pouco, o oficio da chambona foi desaparecendo. As cidades cambiaron, puxeron mercados en outros sitios, a xente empezou a comprar cousas novas, e moitas chambonas tiveron que deixar o seu traballo. Pero hoxe, cando ti veas a túa mamá ou a teu papá mercar ou vender cousas por internet, como en Wallapop, están facendo, en realidade, algo moi parecido ao que facían as chambonas.